A conselleira do Mar anunciou esta mañá en Ribeira que a vacinación dos mariñeiros galegos, tanto os da altura como os da gran altura, ou os da Mariña Mercante, comezará en breve. A Xunta trasladou onte esta solicitude ao Consello Interterritorial de Saúde e a ministra viuno con bos ollos. Onte, por fin, na dirección do Consello Interterritorial a nivel de toda España, a directora de Saúde Pública da Consellería de Sanidade da Xunta de Galicia lle plantexou á ministra de novo a necesidade de abordar a vacunación de todos os mariñeiros. A ministra o veu con bos ollos, o resto das comunidades tamén, e en estes momentos están xa cerrando co ISM a situación para empezar ca vacunación dos mariñeiros. Nós o que lle propuxemos ao Ministerio foi empezar por os mariñeiros de altura e gran altura, que son os que pasan máis tempo fora da casa, e despois a continuar con toda a flota de baixura. Tamén se van a incluir os marinos que van nos mercantes, porque son persoas que, como ben sabedes, pois a veces están máis de 3 meses sin posibilidade de chegar a un porto. Quintana referiuse a que a Xunta propuxo á Administración aos mariñeiros da vacina de Janssen. Segundo ela, o feito de que sexa monodose facilita tamén moito as cousas. Nos propuxemos que fora de Janssen porque é de unha soa dosis e nos parece moito máis eficaz para os mariñeiros que teñen que estar, pois como ben sabedes, embarcando e desembarcando, non? Eu de todas formas eso deixo ás autoridades sanitarias, que son as que saben, pero entendo que se existe a posibilidade de utilizar unha vacuna monodosis debe de ser para esta xente que logo ten dificultades para o tempo que lle correspondería poñer a segunda dosis volver a terra.